Ola pequenos, bons días. Bueno, imos continuar un pouquiño con estas cousiñas que estábamos facendo, vale? Así que vamos a seguir outro pouquinho, vale? Imos ver hoxe, quero vos deixar un vídeo sobre algunhas cousas de galego e de castelán, vale? Que nos sirven igual para as dúas lenguas. Ben, vamos falar das oracións. Hai varios tipos de oracións, según sexa a intención do falante, según sexa o número de verbos que hai nas oracións e según sexa a voz do verbo, vale? Empezamos por a intención do falante. Según sexa a intención do falante, podemos ter varios tipos de oracións. Primeiro lugar, temos as oracións enunciativas, que nos anuncian algo, que nos din algo, vale? Estas poden ser afirmativas ou negativas. Se dicen, estou grabando un vídeo, eso é unha oración enunciativa afirmativa. Hoxe non vai chover, estou negando algo, que non vai a chover, vale? Nestas oracións, este tipo de oracións, o verbo vai nun modo indicativo sempre, porque refírese a unha acción real, de acordo? Despois temos as oracións interrogativas. As oracións interrogativas son cando se preguntan, cando preguntamos algo, vale? E estas oracións van, en galego vai o signo de interrogación ao final de todo e en castelán van signo de interrogación ao principio e ao final da oración. E hai unha outra diferenciación entre o galego e o castelán. En galego, os pronomes relativos, esos pronomes de que, cuando, como, de donde, para que, non levan til, pero, sin embargo, en castellano sí que levan tilde. Vale? Hai que lles poñer unha tilde. O que, o cuando. Que hiciste ayer? Ese que leva tilde. En cambio, en galego, que fixeches onte, pois non leva tilde, vale? Ben, estas oracións interrogativas poden ser directas ou indirectas. Estas que vos acabo de dicir son directas, porque eu lle estou preguntando algo directamente a alguén, vale? En cambio, eu podo preguntar de forma indirecta, vale? Ou alguén me pode preguntar de forma indirecta. Podo dicir, me preguntou onde vivía. Te pregunto si vienes a cenar esta noche. Pregúntoche se mañá crees que choverá. Esos son modos indirectos, son formas indirectas de facer a pregunta, vale? Cando non hai. Entón, nestas formas indirectas non vai o signo de interrogación. Non temos interrogación, de acordo? Ben, por outro lado, tamén temos as oracións exclamativas. As oracións exclamativas teñen que levar un verbo. Estamos falando de oracións con verbo. Expresan emocións, sentimentos. Pois, que calor fai hoxe, que contento estou hoxe, ou cuánto estudian os meus alumnos. Vedes? Esas son oracións exclamativas. Vale? O que feliz son. Vale? Vai o son. Suelen ir tamén acompañadas desos pronomes relativos, vale? E en castellano, acordaivos que levan tamén til, eses pronomes relativos que acompañan o que, a cuánto, todo eso levan tilde en castellano, vale? En galego non levan tilde. Bien, e este tipo de oracións enunciativas, exclamativas e interrogativas levan os verbos en modo indicativo, acordadevos ben deso, vale? O verbo en modo indicativo. Despois temos as oracións exhortativas ou imperativas, que son as que nos están ordenando facer algo, vale? Que nos indican unha acción que debemos facer obligatoriamente. Estudia, traballa, espérame na porta, vale? Entonces, o que nos indica que son ese tipo de oracións normalmente son os verbos, porque o verbo vai en modo imperativo, vale? É unha orde, de acordo? E despois temos as oracións exhortativas ou imperativas, que son estas exhortativas e as imperativas, e depois tamén temos as desiderativas ou optativas, vale? Que son un tipo de oracións un pouquiño diferentes, vale? Que queren expresar estas oracións? Poden expresar un tipo de desexo, vale? Algo que ocurra, o que queremos nós que ocurra. Pois, oxalá isto acabe pronto. Oxalá isto acabe axiña. Ben, pois o verbo vai en subxuntivo, normalmente vai en presente de subxuntivo. Ese oxalá isto acabe axiña, pois ese acabe pois é un presente de subxuntivo, vale? Porque o presente subxuntivo
conxúgase desa maneira, que eu acabe, que ti acabes, que el acabe, vale? Entonces ese acabe ven en modo subxuntivo, é como un desexo. Acordadevos ben cando explicábamos os modos dos verbos. E por último temos as oracións dubitativas que expresan unha certa dúbida, vale? Entonces utilizan locucións que van ao principio do verbo como quizás, como tal vez, como ao mellor, vale? Pois hai expresa unha dúbida, quizás chova, quizás hoxe teñamos un bon día. E o verbo tamén vai en presente en subxuntivo, vale? Entonces, acordadevos ben que para as dubitativas e as optativas o verbo vai en subxuntivo, para as imperativas vai en modo imperativo, e para as enunciativas, afirmativas, enunciativas negativas, interrogativas, exclamativas, vai o verbo en modo indicativo porque é unha acción real. Vale, ben, se atendemos ao número de verbos que vai dentro dunha oración, podemos ter oracións simples, se vai un solo verbo, aínda que sea en castellano en tempos compostos, como he sido, ou he estado, ou he estudiado, vale? E oracións compostas cando levan dous verbos, oracións que levan dous verbos. Isto vai de lo ver máis adiante, seguramente para o que ven en primeiro e secundaria, analizar oracións compostas. Normalmente un verbo depende dunha oración, depende da outra, porque unha oración suele ser causa ou consecuencia da outra, de acordo? Entón, levan aí eses dous verbos. Por exemplo, pois, o oso sabía que naquela cova estaba seguro. Primeiro, o oso sabía, que sabía? Que naquela cova estaba seguro, o sea que o que estuvera seguro era unha consecuencia, unha acción que va acompañaba ao outro. E por último temos os verbos en voz pasiva e en voz activa, vale? En voz pasiva, en voz activa é cando realizas a acción tal cual está feito, vale? Por exemplo, eu descubrín unha cova onte, por exemplo. Descubrín unha habitación nova na casa. Pois esa é unha oración activa. Por que? Porque o dice de forma acción real, acción activa. Vale? En cambio, esas oracións pasámonas a pasivas utilizando o verbo ser. Facemos como o verbo ser de auxiliar. Entón, conxugamos o verbo ser e metemos o participio do outro verbo. Entón, nesa oración, onte eu descubrín un cuarto novo, pois o que estaba de obxecto directo na primeira oración en activa pasa a suxeito na segunda oración en pasiva, vale? Entón sería o cuarto novo foi descuberto por min onte. Ese foi descuberto. O cuarto novo, que era o obxecto directo, pasou a ser o suxeito. E o que está de suxeito, que era eu que descubrí na oración activa, na pasiva, pasa a complemento a xente, vale? Ben, e nada máis, deixo-vos aí uns exercicios para que fagades e traballedes un pouquiño sobre estas cuestións, vale? Veña!